Bos días. Graciñas por recibir dende a Limia nesta nova etapa do xornal, tamén nova etapa neste concello que leva xa prácticamente un ano cunha muller como alcaldesa. Antes estiven preparando un chisco entrevista, estiven botando contas, hoxe 27, estivemos 3 meses prácticamente confinados, co cal lle quitamos o 26 de agosto, lle quitamos 3 meses, pomónos no 26 de maio do 2020, que é prácticamente un ano exacto dende que vostede tivo a oportunidade de facer goberno, de que sentarse nunha silla como primeira alcaldesa, nunha cadeira como primeira alcaldesa do Concello de Xinzo de Limia. E eu quixera saber, pois, cal é inicialmente ese balance que fai dese ano, descontando os 3 meses de confinamento que tivemos da súa etapa como rexedora. Os 3 meses de confinamento tamén contan para un goberno e contan con un peso específico importante, porque non cabe dúbida de que si gobernar o Concello de Xinzo na situación en que atopamos este Concello, é dicir, prácticamente nunha bancarrota, e non só eso, sino se lle añadimos o que a crisis do COVID-19, pois todo eso unido é difícil para cualquier goberno, do color que seña, e dá igual se ese goberno leva un ano ou se leva 10 anos. Me consta que hai outros concellos que teñen prácticamente os mesmos problemas que nós. Levamos un ano onde tuvemos que apartar ou poñer en stand-by unha serie de proxectos que tiñamos xa encamiñados, porque a crisis mudou todos os nosos proxectos e estamos centrados primeiro en superar esta crisis da mellor maneira posible, en que esta crisis pase a factura menor posible en custes personais, económicos e tamén sociais, porque para este goberno o principal son as persoas. Habrá proxectos que se poderán materializar a curto e a longo prazo, porque temos unha legislatura por diante, e se algo caracteriza este goberno, en principio, é ese espírito de durabilidade. Foi un ano tremendamente exigente para vostede, xa non só a nivel persoal, non quero entrar nese capítulo, ainda que sei que vostede fixo comunicar a súa enfermidade e demais, pero como que se confluíron todos os astros para que fose o seu ano da estrea como alcaldesa un dos peores, non? Ou os dos máis exixentes, non? Personalmente, individualmente, e para a miña profesión, sí que de verdade que supuxo un reto importante nun momento da vida complicado para calquera persoa, pero en definitiva, como muller, primeira alcaldesa, chegar aquí e ter que levar adiante un concello, unha tarefa en principio descoñecida, aínda que eu non son nova en política porque levo xa uns anos en tarefas da oposición, sí que é verdade que estar do outro lado o nivel de exixencia, de responsabilidade e de compromiso é distinto. A vida diaria non é fácil, cargar o lombo con unha enfermedade, con un tratamento, pero sí debo de recoñecer que a tarefa de gobernar un concello tamén che permite ter a mente ocupada, facer cousas polos demais e pensar que todo ten un prazo, todo ten un tempo e que ese tempo é limitado. Por lo tanto, eu tamén sei que aquí non estou eternamente, estou de paso, estou a cumprir un papel que me encomendaron os meus veciños e veciñas, que foi formar un goberno, chegar á alcaldía unha muller por primeira vez a este concello e transformar este pobo na medida das posibilidades que a veces non son as que quixéramos debido, como dixen antes, a cuestións económicas e a cuestións desta crisis que estamos a soportar. Primeira alcaldesa, cuatripartito, mundo de homes, como se conxuga todo iso? Cal é a fórmula magistral? Para min non é novedade, é dicir, eu veño do mundo do asociacionismo, onde participei dentro do ano 95, e, bueno, tamén había moitos homes daquela, e eu penso que teño un equipo con 4 patas, porque é un cuatripartito, pero formamos un único banco, e ese único banco está basado en 3 premisas importantes, que son a capacidade, o compromiso e, sobre todo, a durabilidade. Sei que non vai a ser fácil, porque as presións, e vendo que estamos vendo, sobre todo neste verán de
compras e de corruptelas e de transfugismos, etcétera, etcétera. Sei que non vai a ser fácil, porque as tentacións están á volta da esquina, pero eu confío plenamente nos meus compañeiros que formamos un goberno unido porque temos un único fin, que é mellorar a vida das persoas, a vida dos veciños, das veciñas, tanto de Xinzo como dos povos, e me consta que así o estamos facendo, e así o está percibindo a veciñanza. Esta porta desta alcaldía e dos despachos dos concelleiros están permanentemente abertos, inda que non teñan cita, e aquí nadie chega á porta da alcaldía sin que sexa recibido ou por alcaldesa ou por algún concelleiro para tratar de resolver na medida das posibilidades todas aquelas inquedanzas e problemas que teñan no día a día. Os problemas que teñen, ou o problema que teñen preparar unha entrevista con anticipación é que a veces tras 4 ou 5 preguntas e logo pois tes que saltar porque che acaban de responder, non? Unha delas era que vostede puxera nota a ese goberno de coalición que vexo que é moi alta. Pois sí, a verdade é que os compañeiros temos unha afinidade común por enriba de moitas siglas, inda que hai 2 partidos que son a nivel local, e esa premisa en común é tratar de satisfacer as necesidades e os compromisos que adquirimos cos veciños. Isto é un contrato que ten un período de duración de 4 anos e que está por ver se cando remate esta legislatura, que eu penso que vamos a rematar a legislatura como empezamos, con grandes proxectos, con transformación para que Xinzo e os povos sexan un lugar agradable, un lugar saudable e un lugar onde, por encima de todo, estén as persoas. Eu penso que esa é a premisa dos 4 grupos de goberno, polo tanto, a nota é de un notable alto. Ben, e a oposición, que lle pomos un suspenso, case aprobado? A oposición eu penso que se pode calificar por ela mesma, é dicir, a oposición pode criticar cousas que non se están a facer ou se están a facer dun xeito que a eles lle pode parecer máis acertado ou menos, pero eles son os responsables do estado en que atopamos este concello, tanto a nivel económico como a nivel de deterioro de infraestructuras e de carencias que, lóxicamente, ten este concello e que nos denunciábamos cando estábamos na oposición. Eu penso que nesta tarefa e neste momento en concreto, no ano 2020, no mes de agosto, e con esta pandemia en riba do lombo, o que ten que facer unha oposición é comportarse con lealdade, aportar e tratar de construir e remar todos na mesma dirección. Eu así o fixen no meu discurso de investidura, tendendo unha ponte, e para mostra, cando nos creamos aquí unha comisión do COVID onde están os portavoces da oposición. Me consta que non é así en todos os concellos. Xa me falaba vostede tamén da situación que herdaron neste concello, fundamentalmente o máis preocupante é a situación económico-financiera do mesmo, que limita enormemente calquera acción de goberno. Teñen pensado unha acción estratégica, un agresivo plan financiero para revertir un pouco esa situación e que lle deixe máis marxe de manobra, ou van a seguir un pouquiño traballando en base ao herdado? Nos temos dúas cortapisas e, en principio, unha delas xa coñecíamos, que un plan económico-financeiro que se asinou no ano 2012, que ten unha vixencia de 10 anos e que incluso se prorrogou por 10 máis, que impide levar adiante moitísimas inversións que podían facerse con eses cartos, fruto moitas veces do excesivo gasto ou incontrolado gasto que se facía antes do 2012, antes da Lei Montoro. A partir de aí impóñense unha serie de medidas, como é a imposibilidade de contratar xente neste concello, que xente hai bastante, pero hai veces que a xente criticamos dende fora que temos moitísimo persoal, pero a veces non temos o persoal adecuado para as tarefas que queres levar adiante. E logo despois está un plan tamén económico-financeiro que asinamos cando aprobamos o orzamento deste ano, que nos obriga a gastar bastante menos, 800.000 euros menos, no estado de gastos que no estado de ingresos. E iso foi fruto do excesivo gasto que se fixo no ano 17, do incumprimento da regra de gasto da 17, da 18 e da 19. Iso
está aí e é unha herdanza que temos que asumir e que nos pon cortapisas á hora de poder diseñar e programar accións de goberno que moitas veces necesitan e requiren de financiación. E esa financiación a veces temos que buscar en administracións fora de aquí. Se tuvera a posibilidade de reducir a plantilla do Concello, faría yo? Depende. Nos temos unha liña de diálogo aberta cos delegados sindicais. Xa non é a primeira vez que nos sentamos. De feito, logramos un acordo ventaxoso para un dos colectivos de traballadores deste Concello, que era que puderan regularizar unha serie de retribucións que, a noso entender, eran excesivas, e iso agora se aplica mensualmente a través dun acordo co que chegamos linealmente para, por exemplo, todo o corpo da Policía Local. Reducir a plantilla de personal non sei se é viable, porque para iso tamén hai que poñer cartos en riba da mesa. Para facer presubilacións hai que facer tamén unha aportación económica, incluso para plantexar a reducción ou a externalización de algún servicio que nos consta que temos que botar man de empresas a veces para realizar traballos que dende a propia administración local non se poden facer. Xa. Ben, que lle parece se entramos un poquinho xa en cuestións un poquinho máis terrenais? Perfecto. Que lle interesan, supoño que a cidadán de a pé, as rúas, por exemplo, de Xinzo. Xa non só os accesos, sabemos que hai proxectos como a da Rúa Sitival, que ten 700.000 euros aprobados, ou casi 800.000 para unha reforma integral, pero é evidente que hai certa preocupación nos cidadáns, nos transeúntes, por como se atopan as rúas polas que transitan diariamente. Teñen vostedes algunha acción específica definida? Efectivamente, nós, cando chegamos aquí, había un anuncio de 380.000 euros para reformar o que é a arteria principal e Camiño de Santiago, que é a rúa que atravesa Rúa Lepanto, Galicia Constitución, que é principalmente a Rúa dos Viños, que vai hasta a Praza do Oriente. Era un anuncio e nada máis con os correos electrónicos entre un concelleiro e a Consellería de Vivenda. Nos o que fixemos foi facer un proxecto. O proxecto está aí, o proxecto está presentado en Santiago e agora, a falta de que se forme o goberno da Xunta, nos teremos que solicitar unha entrevista ca conselleira ou conselleiro que decida nombrar o presidente Feijóo para reclamar o que en xusticia nos corresponde e creo que teremos dereito. Con respecto a como se atopan outras infraestructuras viarias do propio casco urbano de Xinzo e incluso dos povos do rural, porque nos atopamos con accesos a núcleos totalmente destrozados. Aquí hai concelleiros e a propia alcaldesa que patea os povos e sabe no estado en que se atopan. Xa se acometeron algunhas reformas, concretamente en Boado, en Pidre, en Solveira, en Piñeira, e temos agora tamén xa proxectos por importe dunhos 400.000 euros para acometer tamén outras reformas en outros puntos do Concello. Iso lévanos a que tamén as propias entradas da vila están nunha situación un pouco lamentable e que eu recorde aquí había un proxecto para demandar da Administración do Estado e non nos pararemos e faremos as visitas que teñamos que facer para conseguir recursos e para dotar a este Concello das infraestructuras que creemos que merecen. Non vamos a cesar no noso intento, no noso empeño, porque somos un goberno honesto, con capacidade e creo que con responsabilidade para levar adiante esta tarefa de goberno. Parques e xardíns, Parque do Toural. Parque do Toural. Con superficies secas, o río ali a carón, que eu non entendo, sendo de Verín, como ese río pode estar, como Xinzo lle pode estar dando as costas a un río. Nós, un dos grandes proxectos que temos os 4 grupos e o equipo de goberno en xeral é poder nesta legislatura empezar a vivir de cara ao río. De feito, hai un compromiso xa asinado ca Confederación Hidrográfica para o derrube da presa de Budín e creemos que o aporte de caudal e de auga suficiente para o río vai a mudar ese entorno. Do mesmo xeito que demandaremos das administracións e concretamente da Confederación ese proxecto de
facer un paseo do río por ambas marxes no entorno do casco urbano. Eso ligado a que ese río está ao carón do Parque do Toural, da Alameda do Toural, onde este equipo de goberno xa vai facer escasamente 8 ou 9 meses se reuniu co Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia para facer un proxecto de reforma. A nosa idea é de que facer un concurso aberto, un concurso público, seleccionar os mellores e despois que sexa os propios veciños os que, pois un pouco escollan o proxecto máis aceitado, é dicir, transformar ese espacio de ocio e de lecer que temos ao carón do río para empezar a vivir de cara ao río e ter un entorno agradable con espacios de ocio múltiple para as persoas mozas, para os cativos e incluso para os maiores. Antóxaseme que Xinzo vai a sufrir unha transformación brutal se é que reciben a financiación de administracións externas para poder facelo. Sabemos que aquí os recursos son limitados, polo tanto o que nos toca é petar en moitísimas portas para que todos eses proxectos se materialicen. Pero non é imposible. Eu penso que a veces presentando proxectos serios e unhas demandas reais, pois as administracións están abertas a escoitar. E nós o que temos que reducir aquí son gastos correntes, por exemplo, gastos en iluminación. Temos un gasto desmedido e desmesurado en facturas de electricidade, en alumeado público, que temos que mudar. Están presentados proxectos ao IDAE, 7 proxectos por valor de 1.800.000 e pico euros, que vai a supoñer un aforro enerxético importante. Estamos agora estudando, está unha empresa estudando a posibilidade de instalar outro tipo de elementos para o aforro enerxético nos edificios de titularidade municipal. Por lo tanto, se aforramos por un lado, poderemos invertir por outro. E xa digo, as administracións superiores, xa sexan provinciais, autonómicas ou estatais, están aí onde teremos que presentar, lóxicamente, eses proxectos. Temos moitos a longo prazo. É dicir, temos unha legislatura por diante, pero se algo teño claro é que este goberno vai a ser capaz de transformar o Concello de Xinzo para ben. E tamén o transformar en canto a circulación viaria se refire, porque eu teño a sensación, circulando por Xinzo tanto a pé como en automóvil, de que me saen automóviles por todas partes. Vai haber algún tipo de ordenación, non sei, retirar parte do tráfico na Nacional 565, algunha rúa que mude de sentido, estacionamientos disuasorios que están tendo tanto éxito en Verín. Estamos estudando esas fórmulas, tanto dos aparcamentos disuasorios como tamén da reordenación do tráfico, sobre todo no que respecta ao casco urbano. Unha vez rematada esa pista setival, vai a descongestionar un pouco o que é o tráfico pesado, e o tráfico non pesado, senón o tráfico que se dirixe hacia outros concellos que non van a ter que entrar a Xinzo. O tema da Nacional e o transporte pesado por a Nacional, pois hoxe está máis aliviado ca autovía e incluso cos accesos, como digo, a outros concellos xa dende a entrada na Avenida de Madrid e no propio acceso á autovía A52, por donde agora na pista xa acondicionada, pista cepetal, pois se dirixen hacia concellos como Vilar de Santos ou como pode ser Porqueira e concellos limítrofes. Vamos dar un xiro á conversa. Cuestións culturais, por exemplo, a música. Se poden presumir de que aquí teñen unha aposta decidida por a actividade musical, escola de banda de gaitas, 3 ou 4 bandas, unha escola municipal de música, un gran conservatorio que teñen definido vostedes como novo grupo de goberno precisamente para ese ámbito concreto da música. Nos pensamos que o ámbito cultural e o ámbito da música en particular pois é parte da formación académica dos rapaces, incluso pode ser parte do seu futuro profesional. É dicir, cualquier alumno que sai do conservatorio, xa que temos implantado o grau profesional e temos unha matrícula que o ano pasado era de 164 alumnos e este ano, pois máis ou menos, vai polo mesmo camiño. Podemos presumir de que é un referente a nivel provincial e a nivel autonómico, porque hai rapaces que terminan aquí o grau profesional e acceden ao conservatorio de grado superior. Polo tanto, nos vamos a manter a aposta decidida e forte por ese conservatorio e tamén
por esas escolas de música. A escola de gaitas, como dis, temos unha escola que participaba, porque agora mesmo a pandemia impide facer campeonatos, pero que ten acadado importantes premios, importantes galardóns nos eventos aos que ten asistido, e que é verdade que recolle o sentir e un pouco o ánimo e a actividade de moitos rapaces e rapazas que deciden apostar, o mellor non tanto polo deporte e máis por a formación musical. Ao mesmo tempo contamos con unha agrupación musical da Limia que tamén ten un elevado número de participantes, me parece que en torno a 60 ou 70 persoas, que se imparten nesa agrupación musical algún curso de dirección de banda único en España, e que nos cedemos instalacións e onde eles levan a cabo a súa formación, que neste caso non é unha formación regrada como pode ser a do conservatorio, pero nos parece que dar cabida a toda esa inquedanza musical é importante para os nosos rapaces, para as familias que non teñen que desplazarse a outros concellos ou incluso a capitalidade, o que sí supón para este concello unha carga económica importante. Veremos o Museo do Entroido permanentemente aberto neste mandato? O Museo Galego do Entroido, o MUGAE, agora mesmo non depende desta administración, sino que temos feita unha delegación na Diputación Provincial. A Diputación Provincial escúdase, ou polo menos justifica que este pechado en base a que había un contrato de xestión que non se pode prorrogar máis, pero si é verdade que ten redactados os pregos para abrir un concurso público para a xestión indirecta dese museo por parte de aquelas empresas que se presenten a esa licitación, porque en definitiva a Diputación tampouco é que teña moita presencia nin moito bagaxe no que é na xestión de entornos museísticos, non? Trandeiras? Trandeiras. Abandonará o esquecemento? Eu penso que sí, que abandonará o esquecemento, sobre todo pensando que agora mesmo temos comprometida unha partida orzamentaria por parte da Confederación Hidrográfica para facer aí unha inversión importante. Unha inversión para a consolidación de infraestructuras hidráulicas peculiares e características de un monumento desa época, pero tamén para consolidar lenzos de muros que están en unha situación un pouco delicada. A partir de aí, temos que ser capaces de, como digo, petar en outras administracións, presentar proxectos serios para facer dese entorno un lugar onde se podan levar a cabo proxectos como no seu día se fixeron en outros entornos de mosteiros importantes, como pode ser da Santa Cristina de Ribas de Sil, ou pode ser incluso Santo Estevo. Non queremos convertir Trandeiras nun parador, pero mellor sí nun centro ocupacional, nun centro de formación agrogandeira, referente na comarca. Nesta provincia non temos ningún, ao contrario do que ocorre en outras provincias galegas, sendo como é esta unha comarca eminentemente agrícola e gandeira, a cual teremos que seguir dando un pulo e sobre todo pensando que esa agricultura e esa gandeiría ten que ser compatible con un medio ambiente sostible. Sería unha simbiose interesante, non? Historia, cultura con sector primario, non? E sector primario, efectivamente. Ben, xa que falábamos hai un intro de esquecemento, acabamos de ver como se suspenderon as festas. Falemos de festas, haberá Entroido no 2021, vostede que cree? Eu quero e desexo que haxa Entroido no 2021 porque é a nosa festa, o noso insignia, e temos unha declaración de interese turístico internacional. Iso é un pulo económico para este concello. Aparte de que o Entroido para os limiaos, me consta que tamén para moita xente da provincia, pero para os limiaos é algo que vai no noso ADN. Me gustaría que se celebrara un Entroido como que fixemos, polo menos, no ano 2020. Non podemos asegurar nada e o que sí temos claro é que o prioritario é a saúde e o tema sanitario ten que estar por enriba de cualquier interese económico a día de hoxe para esta alcaldesa, para este grupo de goberno e me consta que incluso para toda a corporación. E que vai a facer este grupo de goberno para que teñan un desfile como se merece o Entroido de Xinzo? Este ano xa fixemos un desfile o mércores o domingo de Piñata, cambiouse,
O ano anterior cambiouse por motivos de inclemencias meteorolóxicas, este ano cambiouse para ver como respostaba un pouco tanto os participantes como os visitantes, e nos parece que pode ser un éxito ese desfile. Ese desfile fíxose con unhas medidas de seguridade como nunca antes se habían feito, é dicir, todo en torno do desfile perfectamente vallado para que a xente non se agolpe en certos tramos. Asistiu un gran número de público e tamén de participantes, polo tanto nos pensamos que ese desfile terá que coller auxe ano tras ano, e non se trata de estirar máis o entroido, que xa de por sí neste concello abarca 5 fins de semana, sino en darlle un contido específico a cada un deles con un marcado carácter diferenciador, inda que o entroido de Xinzo xa o ten porque é singular e particular, é dicir, aquí nadie é estranxeiro, todo o mundo participa e é protagonista dese entroido, e queremos que así siga sendo. Deixo dúas cuestións xa un pouco para rematar, importantísimas para a xente, que fundamentalmente a súa supervivencia, a súa subsistencia. Unha delas é o diñeiro, e outra cousa é outra parte, o ámbito social. En canto ao diñeiro, que é o que a xente lle interesa, ter un posto de traballo, poder chegar a fin de mes, xa non só como asalariado, sino tamén como comerciante. Sabemos que veñen de aprobar determinadas medidas para novos emprendedores, para os hostaleiros que teñan a súa terraza, pero para os que están a arestora, para o tendeiro que ten aberta nestos intres a súa tenda de roupa, por exemplo, a ese que lle espera, que pode esperar do Concello de Xinzo, que medidas fiscais ou de política económica poden agarrar? Medidas directas, temos as nosas dúbidas legais de que se podan chegar a dar. Medidas, temos as dúbidas legais, pero despois está o tema económico. A situación financiera deste Concello non permite, ojalá tuveramos un colchón aí para poder adicar partidas a sufragar gastos do COVID ou determinadas actuacións concretas de cara ao comercio e incluso aos propios autónomos que non teñan un negocio de hostelería. Si é verdade que este goberno aprobou medidas importantes, é dicir, o que a día de hoxe entrou en vigor, xa está publicada no boletín porque se aprobou no plenario do mes de agosto, unha medida importante, é dicir, de aquí ao 2022, cualquier persoa que queira montar un negocio en Xinzo, do tipo que seña, non vai a ter que pagar unha licencia de apertura. Unha licencia de apertura dun local en Xinzo que ronde os 300 metros, dependendo da categoría da vía pública na que este ese tipo de negocio, pagaba en torno aos 2.000 euros, agora ten unha cuota cero. É dicir, iso é unha fórmula para atraer a novos autónomos, a novos emprendedores, a xente que quera iniciar aquí un proxecto vital, que en definitiva é do que se trata. Pode iniciar ao mellor un proxecto como emprendedor, como pequeno autónomo, como empezamos moitas veces, creando o noso propio posto de traballo, e poda ter aquí a súa vida. Despois está o tema de que eximimos do pago das terrazas á hostelería. Ese é unha das medidas para favorecer que Xinzo, como cabeceira de comarca, como sector servicios, que a xente recupere un pouco a economía que se foi perdendo durante eses 3 meses de confinamento, e a partir de aí, axudas directas, xa nos gustaría ter un colchón económico para poder dalas se é que a legalidade o permitira, que temos as nosas dúbidas. Nos optamos máis pola vía de eximir ou de condonar certas taxas, certos impostos que a xente ten que pagar para instalarse e para desenvolver a súa actividade. Iso quere decir, entón, que tamén rebaixas directas no recibo do IBI, por exemplo, ou de algunhas que outras taxas ao administrado tampouco, porque se algo ten de fama o Concello de Xinzo, que é un concello caro para o administrado. Pero é un concello caro froito dese plan económico, dese plan de axuste que se asinou a partir do ano 2012. É dicir, ese plan de axuste contén 5 ou 6 medidas que non podemos suprimir e que temos que seguir un pouco a raxatabla, e esas medidas
son a subida do IBI. A día de hoxe o IBI está congelado, é dicir, non subiu máis dentro do ano 2016-17, polo tanto, non se vai a seguir incrementando, xa estamos nun nivel, me parece que bastante elevado, e sí que é certo que, bueno, nos herdamos ese plan de axuste, non nos gustaba nada, a ningún dos que estamos agora mesmo gobernando. Ese plan de axuste, bueno, pois veu imposto por os requerimentos do Ministerio de Facenda e nós temos que cumplir. Cree vostede que precisamente esas condicións que se lle imponen aos administrados que se censan en Xinzo ten algo que ver de que estemos sempre aí na liña dos 10.000 habitantes por debaixo dela nestos momentos e non seamos capaces de recuperala? Teñen vostedes pensado facer algo concreto para poder de novo volver a recuperar esa liña dos 10.000 e optar a novas? Eu penso que estas medidas que acabamos de tomar de rebaixar as licencias de apertura, de negocios e incluso o tema de aliviar a carga das terrazas, incluso o tema de as licencias de obra tamén se retocaron, pois penso que van a axudar a que algunha xente se cense aquí. Si é verdade que hai outra serie de ordenanzas que o mellor temos que revisar polo miúdo para que, bueno, pois as medidas fiscais axuden a que aquela persoa que este censada en Xinzo teña non privilexios, sino unha serie de rebaixas en tasas como poden ser o conservatorio, as escolas deportivas, o acceso a determinadas infraestructuras que sí que benefician o cidadán na súa aportación ao Concello. De todos os xeitos, temos unha noticia importante e é que observamos unha clara tendencia a que aumente o padrón de habitantes. De feito, a última consulta que fixemos vai nun incremento de 89 persoas con respecto ao ano pasado. Esperemos que esa tendencia continúe. Estamos agora mesmo nos 9.805, máis ou menos. Creo que esta semana se empadronou algunha xente máis. E como decía, isto vai interconectado con ese incremento de xente que quere instalarse no Concello de Xinzo e nos povos do rural, que está rehabilitando casas, que está reabrindo domicilios que en algúns casos levaban anos pechados, moitos anos. Rematamos o capítulo económico falando da patata, evidentemente, para cando a segunda fase do plan de regadío, que eu estive nun acto dunha conselleira hai 4 anos, creo lembrar, no que xa se falaba que estaba orzamentado nos presupostos da Xunta dese ano para polo marcha, e creo que os pataqueiros todavía siguen agardando por el, e se queixan que precisamente non só reciben sancións por o feito de tirar da auga do río, sino que evidentemente a produción da patata merma moito. A produción da pataca na liña non se entende sen o regadío. É dicir, está demostrado que se os pataqueiros non regan, a produción rebaixase un 70%. A partir de aí, o plan de regadío, e aquí neste tipo de goberno, esta alcaldesa e algún concelleiro temos un máster en regadío. E temos un máster por a sinxela razón de que aquí hubo un goberno socialista encabezado por Zapatero e con unha ministra desta provincia que comprometeu aquí a súa palabra e que dotou nos orzamentos xerais do Estado de 28 millóns de euros para o regadío desta comarca. A partir de aí, os pasos seguintes foron que Feijóo asinou tamén con unha ministra socialista e un 21 de xaneiro en Santiago un convenio para que ese regadío se puxera en marcha. Despois viñeron épocas donde ao goberno central chegou o Partido Popular e desapareceu esa consignación orzamentaria para o regadío da liña. A xustificación da Xunta era que sempre estaba en trámites de avaliación ambiental, pero a consignación orzamentaria nos presupostos da Xunta non aparecía, e de feito non aparece. E se aparece nunha dotación, me parece de 400.000 euros, que iso non chega nin para relatar os proxectos. A día de hoxe, os pataqueiros me consta que teñen un compromiso e que teñen reunións para poñer en marcha unha serie de pozos, concretamente creo que son 25 pozos, que a Confederación Hidrográfica estaría disposta a autorizar o caudal deses pozos para que podan regar mentras non se faga realidade ese regadío. Pero non hai outra fórmula.
Si os agricultores non regan, non hai produción e, polo tanto, esta comarca sufriría un revés importante. Pero vostedes apostarían, evidentemente, empurrarían, non, para que chegase ese... Neso estamos. E, de feito, temos un concelleiro que é especialista porque é presidente dunha asociación de produtores, concretamente Amador, é un concelleiro que coñece de primeira man todo o mundo da agricultura e en concreto dese produto e que fixo un esforzo e está facendo un esforzo importante para que esta solución chegue máis pronto que tarde. Fáleme xa para rematar a política social que vostede trae en mente para os 3 anos que lle quedan de mandato deste Concello, para os seus cidadáns. A política social non ten que ser outra que poñer as persoas por enriba de cualquier cousa. Nos agora mesmo, a nosa preocupación, a min o que me quita o sono estes días é como vai a ser ese comezo de curso. Os nosos rapaces teñen que retomar a súa actividade escolar, o seu inicio de curso, con todas as garantías e con total seguridade. Pero tamén me quita o sono pois toda esa xente que durante esta pandemia ao mellor perdeu o seu posto de traballo e ten que acudir por primeira vez aos servicios sociais. Dende os servicios sociais estuvo traballando durante todos os meses de confinamento en contacto directo con todos os nosos maiores. Se fixeron máis de 1.700 chamadas a persoas maiores de 65 anos para saber cual era o seu estado, cual eran as súas necesidades, se necesitaban alimentos, se necesitaban medicamentos, se necesitaban acompañamento ás súas tarefas. Temos unhos servicios sociais que actúan sincronizados con outras entidades do terceiro sector. Mantemos últimamente xa 3 reunións con distintos colectivos para saber cuáles son as coberturas que están dando á poboación máis vulnerable, porque precisamente de esas persoas das que nos temos que encargar as administracións, que ninguén queda atrás. Darlle cobertura nas súas necesidades, a veces de vivenda, a veces de alugueiro, a veces de alimentos, a veces de recursos, incluso tamén achegando ás familias que non viven en Xinzo, que viven no entorno rural, achegándolle simplemente os libros, as fotocopias, os deberes que lle mandaban, as tarefas que lle mandaban os mestres dentro dos colexios. Eu penso que estamos a pé de rúa e así queremos seguir estando, porque esta alcaldesa chegou a esta alcaldía, nunca mellor dito, por a vontade dos veciños, con un esforzo tremendo, personal, profesional, pero tamén individual. E non foi outro que poñer de acordo a vontade dos veciños. Nunca Xinzo tuvo un goberno tan ben representado, porque 4 forzas políticas progresistas e de esquerdas conformamos a vontade dun pobo que estaba cansado e farto dunhas políticas que se levaron a cabo durante os últimos 16 anos. O mellor nunca tampouco os veciños observaban como os concelleiros e a propia alcaldesa toma café, vai de viños, se reúne con amigos, vive. Eu nacín en Xinzo, crecín en Xinzo, vivo e penso seguir vivendo en Xinzo. Cando saia por esa porta e deixe de ser alcaldesa, vou a continuar sendo Elvira Lama para todos os veciños e me dedicarei á miña profesión, pero non sin antes cumprir ese soño e esa meta que foi chegar a unha alcaldía que para min é unha responsabilidade e un orgullo poder representar os meus veciños tanto no Concello como fora do Concello. Pois eu non teño nada máis que preguntar, non sei se a alcaldesa quere engadir algo máis. Nada, simplemente reafirmar a idea de que este Concello e este Goberno, este equipo de Goberno ten capacidade de xestión, compromiso e durabilidade. Que ninguén teña a menor dúbida de que, que sí, que intentarán a mellor algunha maniobra extraña por parte de axentes externos, pero que o compromiso é firme, que temos vontade de continuar gobernando este Concello durante toda a legislatura e que nada vai a cambiar o noso rumbo, porque a nosa prioridade é Xinzo e máis Xinzo. Somos un equipo unido e traballando por e para os veciños. Esa é a nosa máxima e a nosa premisa. Seguramente non cumpliremos a maioría das expectativas, porque as expectativas dos veciños eran moi grandes. O afán de cambio e a ansia de transformar este pobo do propio equipo de goberno nos leva a que a veces nos gustaría
xa non ter máis recursos, senón a veces unha variña máxica para poder cumplir os desexos de todos e de todas. Gracias, alcaldesa, por recibir o equipo de Dende a Limia aquí no despacho da Casa do Pobo de todos os de Xinzo. Moitas gracias a vostedes, moitas gracias por esta entrevista e esta porta está aberta para cando desexen, para vostedes e para todo o mundo.